E agora vou conversar com Armando Gonzalez Lopes, participante nesta coletânea, ainda médico, escritor, poeta e musicólogo. Membro fundador da Associação de Artistas Plásticos de Ourense e colaborador na revista Nós, a Gente do Redor. Bem-vindo, doutor, ao nosso Culturando. É muito bom falar consigo e, sobretudo, poder falar também de fado, que é tão português. Moi ben, Flor, pois eu encantado de falar contigo, de falar para os teus como se dian? Telespectadores? Telespectadores. Pois para os teus telespectadores, como non, falar de fado. Eu sinto-me moi achegado ao fado. De feito, eu... Um grande defensor do fado aqui também na Galiza? Exactamente, eu defendo... Sabes, aquí chega o fado Coimbra e o fado Lisboa, pero eu son un gran defensor do fado miñoto, que o fado norte, ou fado miñoto, é o fado que se canta de Porto para arriba. De Porto para baixo está o fado Coimbra, máis o fado Lisboa, pero o fado de Porto para arriba, que inclúe a Galiza, é un fado diferente. É un fado con outro acento, é un fado máis doce, máis suave, e é o fado que eu preconizo. E que existe un traballo con María do Céu. Sí, fixemos, bueno, levo máis de 100 cancións feitas con María do Céu, pero hai un dos 20 discos ou así que debemos levar, hai un que é íntegro en portugués, e é sobre o fado. E ten fados de... Bueno, ten un fado con letra de Camões, que bueno, para min é o que máis me gusta, pero logo ten uns fados que fixemos María do Ceo e máis eu, que é o que chamamos nos o fado miñoto, non? Un fado con outro acento, que así é como se titula o disco, fado con outro acento, porque... Ti ben sabes, o acento galego é diferente ao acento de Lisboa, porque o acento de Porto non é o acento de Lisboa, nin é o acento noso, mas é moi parecido, moi semellante. Falando aqui de Sempre Abril e desta coletânea, o doutor escreveu para o 25 de Abril ou escreveu para Camões? Bueno, era un título que cando me chegou a través de Graxa Amiguiño, era un título como que non tiña moi claro como iba a coller o título e como iba a falar do título, non? Entón, a min colleume o 25 de abril estudiando xa na universidade, estaba na Facultade de Medicina en Santiago de Compostela, e, bueno, claro, celebrámoslo como todos, non? Como unha vitoria da racionalidade, non? Unha vitoria de ir en contra da guerra. Imagínate ti todas as guerras que tiña espalladas Portugal polo mundo adiante, non? Entón, claro, celebrámoslo, bueno, como algo propio. Pero a min ese 25 de abril sempre me lembra a parte española daquel 25 de abril, que nós ainda seguíamos coa ditadura do general Franco e ainda seguimos moitos anos máis, non houbo carabeis para nós, non? Pero cando morreu Franco, a min pilloume en Santiago tamén, e aquelo sí que fora unha celebración para todos os que estábamos con ánimo democrático e con ánimo en contra das ditaduras e tal. Por tanto, o meu traballo neste libro de Sempre Abril fai, por unha parte, unha lembranza do que foi o 25 de abril, a Revolución dos Carabeis para os portugueses, pois o mesmo que sucedeu para nós cando a morte de Franco. E entón fago aí como un paralelismo entre as dúas cousas, non? E Camões? Bueno, e Camões, eu son un admirador de Camões, e ademais desa casualidade de que no mesmo tempo pois estivera Camões compoñendo fermosísimas letras das que logo se fixeron fado, e aquí en España
Cervantes escribindo tamén naquel tempo e Shakespeare en Inglaterra. Pero quero dicir algo que é moi importante. Camões ten ascendencia galega. Camões ven de aquí e Cervantes ven de aquí. Cervantes procede de Galicia e xa o apellido Cervantes é o dun pueblo que hai aquí en Galicia, non? Que é con Camões igual, non? Que quere dicir que ven de Camos, non? Camões que ven de Camos. Por tanto, mira, Flor, todo orixen está aquí. De aquí logo se espallou polo mundo inteiro, pero aquí é onde está o principio de todo. Tudo nasceu aqui. Projetos, doutor, projetos para o futuro? Livros a escrever, no momento? Como é que está? Sí, bueno, eu acabo de rematar, que ainda non o presentei, ainda que aquí está a venda, é un libro de contos tontos para nenos listos. É un libro de contos para nenos, pero que non son contos habituais, senón sobre as problemáticas que existen hoxe, polo menos aquí na Galiza, problemática pois do bullying, non? Para os nenos de 12 anos para arriba, problemas de identidade de xénero, problemas de bandeiras, problemas de guerras, problemas de... E iso, cada un deles, en cada conto, se debate un pouco este tipo de problemática desde un punto de vista, vamos a decir, filosófico, non? E este libro estou para presentalo agora mesmo, non? Hai pouco presentei unha novela que eu chamo Gris Marengo, por non dicir que é novela negra, e digo que non é novela negra porque hai pouco sangue, mátanse a poucas personas, e entón, claro, non chega a ser negra, é unha novela que ten cariz rosa, romántico, morado polo feminismo, ten, bueno, algo de investigación, de misterio e tal, e ese acabo de presentalo agora, e agora estou pendente de presentar este libro de contos e logo facer unha escolma nova de poesía para tal. Bueno, acabo de rematar outro disco tamén con María do Ceo, que sacámoslo agora hai uns meses, e é un non parar, como faz ti, que non para. E esta noite, o que é que nos vai oferecer? Bueno, esta noite, como é unha entrañable xuntanza de amigos, de escritores, de poetas, de cantores, de xente da cultura, pois vamos a facer unha relembranza do 25 de abril, cantaremos o Grándola para rematar, cantaremos o San Cristán de Coimbra e cantaremos a canción, unha canción tamén que lembra a Revolución dos Claveles, que trae Gras Amiguiño, que é unha gaivota boaba que vos coñecedes ben. Muitas graças, muito sucesso para o seu trabalho. Vamos continuar aqui a acompanhar esta apresentação do livro Sempre Abril, esta coletânea que faz aqui a ponte entre Portugal e a Galiza.